Home, que tal? Que sorpresa! Pasa, pasa, non te quedes aí. Que tal? Ben, séntate. Aquí, nesta esquina, é na que pasamos máis tempo durante todo este confinamento. Que fixen durante todo este confinamento? Bueno, pois ademais de estar na casa, que estivemos todos xuntos, en familia, conto vos. O móvil, compañeiro inseparable, e vou xa na fase 300 e pico do Candy Crush. Aproveitei para ler algúns libros que tiña pendentes, o portátil, HBO, Netflix, todo eso, creo que me fixen un percorrido interesante. E teño tamén o libro do patrón de embarcacións que mo estiven estudando, a ver si desta vai e me saco o título. Bueno, e este é o sitio onde montei a pequena oficina, que algún coñeceredes ao fondo polos meets e polas reunións virtuais. E os aplausos eran aquí, ás 8, toda a rúa, saindo as ventás, aplaudindo, Sí, foi toda unha experiencia. E esta é a mesa na que comíamos os 4 que estamos na casa. Que aprendín durante estes meses? Pois... supoño que como todo o mundo, a experiencia de que a vida non ten presa, de que hai que vivir día a día e que non hai que correr, que non hai un sitio que chegar. Che, eu creo que esa experiencia. Que esta grabación é para os vos días. A ver, unha mensaxe para este verán. Bueno, primeiro, cóidate moito, vale? O segundo, coida a xente coa que estás, a xente coa que compartes, coa que vives, temos que coidarnos e coidar a nosa xente. E se tivera que dicirte unha terceira cousa, fai plans, métete en líos sanos, pero proxectos, aventuras, historias, hai que meterse en follóns, vale? Bo verán. Bueno, pois nada, moitas grazas pola vosa visita, alegroume moito saber de vos e xa sabedes onde está a vosa casa. Un saúdo.